A conferencia de hoxe, Cogomelos e Cambio Climático, a imparte a profesora Marisa Castro, quen probablemente non precise presentación, posto que no mundo da micoloxía galega case todos escoitaron falar dela, ou teñen algunha das súas guías micolóxicas na casa. Aínda así, velaquí van algunhas pinceladas para os que as tean a coñecer por vez primeira. Marisa Castro é licenciada e doutora en Ciencias Biolóxicas, especializada en macromicoloxía pola Universidade de Santiago. Dende hai anos traballa como profesora na Universidade de Vigo, onde dirixe o Laboratorio de Micoloxía, cuxa liña principal de investigación é a biodiversidade macromicolóxica. Ademais, ten numerosas publicacións científicas sobre botánica e micoloxía, así como ao redor dunha vintena de libros de divulgación referidos a etnobotánica e macromicoloxía. Tamén participou en moitas conferencias divulgativas dende o ano 1982 por España e Portugal, nas que se esforzou por achegar os coñecementos sobre os fungos á sociedade para que deixasen de ser uns seres descoñecidos e temidos. Foi socia fundadora do Grupo Micolóxico Galego Luís Freire en 1992, do que continúa formando parte na actualidade e ademais do que é presidenta honoraria. A maiores, nos últimos anos embarcouse como socia fundadora na creación da empresa spin-off da Universidade de Vigo, Mico Galicia Plantae, dedicada á divulgación, asesoramento e investigación micolóxica. Con ela vos deixo para poder coñecer un pouco máis sobre a relación dos fungos co cambio climático acelerado que está a sufrir o noso planeta. Boas tardes a todos e todas aqueles que me están escoitando durante este momento complicado no que hai que facer uso das novas tecnoloxías para poder comunicarnos de alguna maneira. Son Marisa Castro, son profesora na Universidade de Vigo, investigadora en micoloxía desde hai prácticamente 40 anos e que me dedico á divulgación casi tamén desde hai os mesmos 40 anos. Son membro do Grupo Micolóxico Galego, son presidenta de honor e tamén son socia da spin-off Mico Galicia Plantae da Universidade de Vigo. Vamos a falar un pouco sobre a mudanza climática e sobre os cogumelos e como se poden interrelacionar uns e outros. Para empezar, é importante ter claro que os cogumelos son simplemente frutificacións dun estrutura dun organismo, dun individuo que non estamos vendo habitualmente. Na imaxe da diapositiva vese que sí, que se ve un micelio, pero isto non é o habitual. O habitual é que non solamente vexamos a frutificación. Por lo tanto, dificilmente vamos a saber a quen corresponden os micelios que están no sustrato. Esos micelios, a veces cada ano, a veces cada 2 anos, a veces cada 3, producen frutificacións. Non son todos anuales, é dicir, non todos os anos, ainda que nós vayamos aos mesmos sitios e encontremos realmente cogumelos, as mesmas especies, pode ser debido á existencia de varios micelios. Estas afirmacións están basadas nun traballo feito por o Dr. Luís Freire, na súa tesis doctoral, na que el fixo un seguimento durante 6 anos a unha serie de micelios en unha finca próxima a Santiago, donde el visitaba casi a diario o lugar e, polo tanto, pudo obter esta información. Logo, hai algúns cogumelos que aparecen moi de tarde en tarde. Entonces, aí sí que temos dudas sobre si os ciclos serán cortos, ciclos serán largos, se habrá outras condicións que os limitan. E, de feito, o caso, por exemplo, da manida cesárea, víase ou decíase que os ciclos iban entre 7 e 9 anos. Por lo tanto, realmente, faltanos aínda moito por conocer o funcionamento destas especies. Con estes ciclos de 2 e 3 anos, se nos hallamos o mínimo común múltiplo, evidentemente, cada 6 anos deberíamos de ter unha frutificación máis importante, independientemente das condicións ecolóxicas que os rodeen ou da climatoloxía que os rodei. É dicir, se a climatoloxía é adecuada, habrá un boom, unha salida masiva de cogumelos. Se non é, habrá moitos cogumelos, ainda que non sea unha salida tan masiva, tan grande. Outra cousa moi importante a ter en conta cando se fala de cogumelos é o tipo de nutrición.
É dicir, os cogumelos non teñen clorofila, polo tanto non realizan a fotosíntesis e necesitan que se lles aporte sempre materia orgánica. Un cogumelo solo directamente no suelo non podría vivir. Necesita que ese suelo teña materia orgánica. Esa materia orgánica pode proceder de organismos vivos ou de organismos mortos. E así facemos a primeira gran clasificación. Organismos ou fungos biotróficos e fungos saprotróficos. Os saprotróficos viven sobre a materia orgánica morta e son os grandes descompoñedores do planeta. É dicir, eles son os primeiros en mineralizar esa materia orgánica e en algúns casos, como por exemplo a madeira, despois son os insectos os que entran e así todos os organismos que van facendo unha descomposición total. No caso dos biotróficos son aqueles que viven sobre organismos vivos ou relacionados con esos organismos. Por iso, no caso dos biotróficos, falamos de dous grandes grupos, ou tres grandes grupos. Os organismos parásitos, os fungos parásitos, que son aqueles que viven sobre organismos vivos causándoles un problema, sendo que realmente causanlles enfermedades. Temos organismos simbiontes, que son os que se asocian ao organismo vivo tendo boa relación entre os dous, é dicir, os dous van a ter un beneficio, e nese caso conocemos dous grupos. Por unha parte, os líquenes, que son asociacións de algas e fungos, que conviven durante todo o tempo e que dificilmente un sobrevive sin o outro. E ademais forman unha estrutura moi compacta e moi homoxénea que dá lugar ao que se conoce xa hoxe en día e se describe como un holobionte, é dicir, todo el funciona como un único ser vivo. Por outra parte, están as micorrizas. Os fungos micorrízicos viven asociados a raíces de plantas. Bueno, normalmente a raíces. Estes fungos micorrízicos, eles aportanlle unha serie de beneficios ao árbol, é dicir, realmente o árbol está é capaz de nutrirse mellor porque ten máis superficie para absorber, é capaz de mobilizar certos elementos que hai no suelo, que por sí mesma non sería capaz, está protegida contra o ataque de enfermedades e, en cambio, o fungo que está tomando dela realmente está tomando solamente a materia orgánica que lle vai aportar a auga, que a materia orgánica que foi elaborada pola planta nas follas. Estas tres categorías dos fungos, dos macromicetos, dos cogumelos, ou dos fungos que producen cogumelos, sendo máis exacto, non son estables. É dicir, hai especies, como aquí temos unha Armillaria melea, que é parásita, e unha parásita moi peligrosa, que pode realmente causar serios problemas nun monte, nunha plantación, nun bosque, en moi pouco tempo. Cando mata o árbol, realmente o fungo non morre, o fungo sigue vivindo, sigue desarrollándose e producindo cogumelos sobre os restos desa árbore. Iso quer dicir que é unha parasita que vai aproveitar ou vai continuar a súa vida como saprofita. Hai outros casos en que aparecen algunhas especies que normalmente sabemos con seguridade de que son micorrízicas e que están formando parte da micobiota de algunha árbore, que son capaces de sobrevivir un tempo no suelo, incluso a veces de producir pequenos exemplares de setas, de carpóforos, de cogumelos, e se encontran o hospedador, vanse con el, e se non o encontran, poden desaparecer. É dicir, son fungos que teñen unha primeira fase ou poden tela saprofita e co tempo chegar a tela micorrízica. Ou outros incluso, como aquí temos a sendeiriña, o marasmius oreades, que nunha primeira etapa parecen estar asociados a raíces das servas, é dicir, son micorrízicas das servas, as servas crecen e desarrollanse mellor cando está o fungo, pero cando xa son organismos adultos ou xa en segundas ou terceiras producións ou en domicelio, o que produce é unha morte total da erva sobre a que vive. Vímoslo no círculo de bruxas que aparece debaixo, é dicir, é un círculo perfectamente feito e no que está se ve a erva morta causada precisamente por esas fructificacións. É dicir, que esa estabilidade que se supoñía nun principio de que un fungo saprófito non podía ser un parásito ni micorrízico non é exactamente verdad. Isto viuse reflexado en algúns traballos de grupos australianos nos que fixeron monitorización de micelios e fixeron seguimento e viuse efectivamente que había algunhas especies que podían estar incluso entre as tres categorías. O caso, por exemplo, das trufas, que é capaz de micorrizar unha encina, ao mesmo tempo é capaz de matar a erva sobre a cual que está alrededor da propia encina
e despois incluso é capaz de vivir durante un tempo no sustrato sin necesidade de ter árbol ningún. E entonces eso, hoxe en día, xa non se pon en duda. Isto está perfectamente comprobado científicamente. Tamén é importante ver a relación que hai dos fungos produtores de cogumelos, é dicir, dos macromicetos, coas árbores ou coas plantas asociadas ás cal viven. Isto está referido sobre todo e de forma moi especial ás micorrizas. En algúns casos, e aquí puxen un exemplo, a Amanita muscaria, vese que está asociada ao abedul dunha forma natural e como se pode ver en todo o norte de Europa e en todas as creencias que hai no norte de Europa, o abedul está asociado directamente con ela. Sin embargo, nas nosas latitudes, podes asociar con outras especies de cuercos, como o sobreiro, como o carballo, castiñeiro, é moi frecuente nos castiñeiros, incluso algunhas árbores exóticas, traídas de hai pouco tempo de fora, como pode ser o carballo americano. E extremadamente afín ás estebas, ás jaras, ás xaras, porque é que é fácil ver en zonas, en matorrales, onde solamente hai queirugas e carpazas, e ver as amanitas perfectamente instaladas na base desas carpazas asociadas ás súas raíces. Outros casos son fungos moi específicos. Aquí teño escollido 3 exemplos, que son, penso que de todos son conocidos. Un deles está asociado ao laurel, o loureiro, Laurus nobilis, e o Laurobasidium lauri, fixase no nombre que nos dous casos fai alusión á planta sobre a que vive, e é unha especie que únicamente se desenvolve sobre loureiros en zonas onde formen bosquetes, ou onde estén sombrías, húmedas, e é relativamente frecuente velo. Geopora sumneriana é unha especie que eu conozco solamente, creo que a mí unha vez, e no campus en Santiago, cando estudiaba, e dese unha especie que sale relacionada ou que vive ligada ao xénero Cedrus. Entón, se non hai cedros, dificilmente vai haber Geopora sumneriana. Ou o caso dos Suillus grevile e un dos boletales que ten anillo, ese anel mucoso que aparece, que se observa aquí na fotografía, e que está relacionado única e exclusivamente coas raíces do xénero Laris, dos alerces. Por lo tanto, como podemos ver, hai algúns fungos que lles dá exactamente igual a árbore ou a planta casi leñosa que este ao lado, e outros que, sin embargo, son extremadamente específicos. Un caso especial aquí en Galicia, que además está moi ben estudiado, é o caso do eucalipto, unha planta que chegou de Australia hai pouco máis de 100 anos, que ten a súa propia corte de cogumelos. E, de feito, ronda algo máis de docena e media, máis ou menos, de especies que están solo relacionadas con eucalipto. E se o eucalipto desaparecera, probablemente moitas delas desaparecerían. E antes de que o eucalipto chegara, non frutificaban aquí. Por lo tanto, vemos que hai unha relación clara e precisa entre algunhas especies e a súa corte fúnxica, ou sea, a súa microbiota. Todos sabemos que cando vamos ao monte a buscar un níscalo, vamos a ir a buscalo a un pinar. Pero tamén nos pinares hai outras especies que son exclusivas deles. Temos o caso do Suillus bellini, este boletal mocoso, que ten moita viscosidade, do grupo do Suillus granulatus. Temos o Tricolome ecuestre, é dicir, son especies que están relacionadas directamente co piñeiro, e se non hai piñeiros, elas non van a estar. Pero nós podemos ir a algún sitio onde haya piñeiros e encontrarnos outras cousas. Por exemplo, se nós vamos ao Pinar Dunar, vamos a encontrarnos que hai uns boletales parecidos ao Suillus bellini, pero diferentes, porque teñen a base do pé rosado, o micelio rosado, teñen unha especie de estrías no sombreiro, por donde realmente están como unhas fibrillas dignadas por baixo da piel do sombreiro, que é o Suillus collinitus. Podemos ver a Amanita ovoidea, que é unha manita grande, blanca, que o anel desaparece rapidamente, pero quedanlle toda unha serie de flocos, de copos, colgando do propio borde do sombreiro. Temos Lactarius sanguiflux, o robelló, verdadeiro, que é un lactarius que cando se lle corta non bota leite de color zanahoria, senón de color viño. Bueno, pois estas especies son propias e características de suelos con pH básico. Por eso aparecen nos pinares dunares, que teñen un pH dese tipo. Se nós temos un pinar e non temos o pH básico, evidentemente non van a aparecer. Por lo tanto, xa temos dous caracteres, ou que son non me sale a palabra,
dúas condicións ecolóxicas, podíamos decir, que son intrínsecas ao desenvolvemento destes cogumelos. Por unha parte a vegetación e por outra parte o tipo de solo e o pH do solo. Tamén son importantes as condicións climatolóxicas e entre elas incluímos a temperatura e a humedade. Hai cogumelos todo o ano podemos encontrar cogumelos e excepto quizá as zonas, os momentos menos propicios son o momento máis quente do brao ou cando as zonas están pisoteadas tamén máis polas persoas que compactan o suelo e non deixan que haya unha frutificación tan clara, ou están tamén o inverno cando temos esas xeadas tan fortes, esos fríos tan duros que tamén impiden que podan aparecer. Por lo tanto, nós estamos a encontrarnos con cogumelos, sobre todo no período de primavera e no período de outono, pero especialmente no outono, que é a época máis propicia. Isto vémolo reflexado, aquí tens un gráfico, unha representación gráfica dun traballo que fixemos Óscar Requejo e eu nas Gándaras de Budiño. Óscar visitaba casi semanalmente e a veces de forma moi exhaustiva a zona durante todo o ano, de xaneiro a diciembre ou de junio a julio, é dicir, sempre visitaba continuamente. Por lo tanto, temos unha serie de recollidas de especies ao largo de todo o tempo e podemos ver en que época do ano había máis. Como veis, aquí está moi claro nesta representación, hai 4 anos e cada ano é fillo de seu pai e súa mai, é dicir, cada ano ten o máximo nun período diferente. Se calculamos a media, que é a liña vermella, podemos ver que no mes de decembro é cando realmente aparece un maior número, pero no ano 2013 o máximo, o pico está en outubro, en 2014 o pico está en diciembre, ou en 2015, é dicir, que cada ano realmente está sendo ou vai hacia un lugar, un punto diferente. Entón, hai que dicir que tamén ten que haber máis factores, non solamente o factor de clima, o que sería a climatoloxía. E unha cousa que sí que sabemos, que tamén por observación e por investigación continuada, as especies que son micorríficas dependen do clima, dependen de como está a climatoloxía, de que haya humedade, de que haya unha temperatura adecuadas, pero dependen tamén de como está a especie sobre a cual están micorrizando. E como veis, a representación ao largo do ano da súa aparición dá realmente como resultado unha curva de Gauss, é dicir, que hai a máxima produción na época de máxima produción ou de mellor situación ecolóxica e fisiolóxica da árbore ou da planta a cual micorrizan. Nas saprofíticas, non. As saprofíticas sí que dependen moito máis do clima e, polo tanto, cando chove, cando hai unha humedade adecuada, cando hai unha temperatura adecuada, brotan. Por iso o seu brote aparece ao largo do ano en dentes de serra. É dicir, outro factor máis que nós vamos a ver, vemos que influye na frutificación dos cogumelos. Aínda así, nos últimos anos planteouse un problema. Hai especies que eran abundantísimas nos anos 80, 90 e que nestes momentos desapareceron ou están casi desaparecidas. Por lo menos, eso foi unha das cousas que se viu co Tricoloma colossus ou colossum nos piñeirais dunares. Nos anos 90 casi había que apartalos a patadas para poder pasar, ou nos anos 80, que foi cando eu empecé a estar na micoloxía. Eso foi pasando e de repente deixouse de encontrar. E a xente empezou, iso porque sería? E unha explicación que se daba era, non, é que a xente colle, pero se non se come, entonces non pode coller a xente en tanta cantidad como para que realmente desaparezca. É dicir, que aí ten que haber outra serie de factores. E iso é algo que se está analizando. Por que hai cogumelos que deixan de aparecer nun tempo ou que aparecen nun momento dado? E iso é o que vamos a intentar relacionar aquí co cambio climático. Cando un fala de cambio climático, hai dúas cousas que debe ter moi claras. Porque unha parte o que é o clima e por outra parte o que é a climatoloxía. É dicir, o clima é un estado, é algo que ocorre nun momento dado e nun tempo determinado. Está relacionado co sol, coas nubes, co vento, coa chuvia, coa humedade ambiental, con un montón de factores.
En cambio, a climatoloxía é unha rama da ciencia que estudia o clima, pero estudia as súas causas e os cambios que se producen. Por iso, a climatoloxía é a ciencia que realmente se preocupa ou estudia o cambio climático. Cando se fala de cambio climático na calle, cando se falla nas persoas da rúa, decir cambio climático parece como decir algo malo. E cambio climático de por sí non é malo, porque ao longo da historia da Terra houbo cambios climáticos. E cambios climáticos moitas veces, e houbo mudanzas moi fortes. Como suelo decir que unha imaxe vale máis que 1000 palabras, aquí temos unha imaxe de 3 períodos da Terra, que no momento en que, partindo dun solo continente, do continente Panxea, pasando por os dous continentes de Laurasia e Gondwana, se foi formando o aspecto, foi tomando o aspecto do mundo moderno. Evidentemente, o que ve isto, ten que pensar que a climatoloxía non foi sempre a mesma en todos os lugares. Por lo tanto, houve cambios climatolóxicos durante toda a historia da Terra. A aparición da vida na Terra foi unha consecuencia desos cambios, precisamente, desas adaptacións do medio do entorno para que puideran permitirse esos organismos vivir. É dicir, cando empezan aparecendo organismos moi primitivos que van evolucionando, se van desarrollando a medida que a Terra o permite, é dicir, a medida que esa evolución do clima o foi permitindo. E é máis, incluso aparece o ser humano xusto no momento en que hai unha maior estabilidade climática. Ao largo de todo este tema, por que sabemos ou como sabemos que isto ocurriu? Bueno, pois que se fixeron estudios, se fixeron traballos en sedimentación, en sedimentos, onde se puideron ver as variacións que houbo tanto de temperatura como de concentración de dióxido de carbono. Estas concentracións son estudios realmente que fan os paleontólogos, os paleógrafos, e van permitíndonos ver toda unha sucesión de unhas variacións, uns movimentos nas dúas cousas. Por lo tanto, o clima foi cambiando ao largo da historia. Cando ese clima se estabilizou, que é isto que conocemos nós, e estamos falando, pois, ni máis ni menos que 2,5 millóns de anos, foi cando o ser humano se empezou a desarrollarse e cando realmente, ademais, houve un asentamento do home e se formaron ou se crearon as civilizacións actuales. É dicir, que todo iso é unha consecuencia moi interrelacionada co clima. A última glaciación europea, que data aproximadamente de 110.000 anos, a Bur, aquí vemos un mapa como se estendían as terras frías, é dicir, hasta onde chegaban os hielos e onde chegaban as masas frías. Realmente, como veis, están moi próximas da Península Ibérica. Isto, xa digo, foi hai 110.000 anos. Se nós iso comparamos con un mapa actual, vémolo completamente diferente. Vemos que as zonas de neve, os neveiros permanentes, reducíronse moitísimo, están restringidos ás altas montañas e, polo tanto, eso permitiu que se desarrollara, sin lugar a dudas, unha vegetación diferente. En Galicia hai traballos feitos polo grupo de Pablo Ramil, de Castro Muñoz, hai traballos feitos en que se estudiou, se analizou como foi a transformación da paisaxe no noroeste ibérico mediante estudios de polen, mediante estudios de palinoloxía. E iso permitiu crear unha serie de mapas que están evidentemente extrapolados, posto que os puntos de muestreo non son o 100% do territorio, pero aquí vemos un mapa de 2.000 anos antes da actualidade, e vese como se estenden os bosques de bétula, vense como se estenden os bosques caducifolios e as grandes praderías e zonas arbustivas que existían. Se avanzamos un pouquiño máis, xa nos anos 12.000, máis ou menos 11.000 hasta ahora, vese que houve unha modificación clara na extensión desa vegetación. Un pouco máis acá, todavía vemos unha modificación e, aínda así, esta modificación non é o que temos agora. Por lo tanto, se temos unhas modificacións tan claras, é evidente que a vegetación arbórea e a vegetación arbustiva tamén foi diferente. Por lo tanto,
A microbiota, é dicir, o conxunto de fungos que houve nese momento non son os mesmos que os que houve agora. Seguindo co cambio climático, e para aqueles que non saben, na que hoxe en día é difícil que xa todos estamos moi informados sobre cambio climático, sabeis que o cal é o efecto invernadero, é dicir, a luz solar penetra na superficie da Terra, parte é mandada, emitida á atmósfera e outra parte desa enerxía ou desa luminosidade, desa enerxía solar, desa luz, volve outra vez á Terra. Cando está hai unha obturación, hai unha tapa provocada por distintos gases que non deixa salir esa luz, o que fai é revertela hacia o interior. E iso mesmo, iso que se consigue tamén nos invernadeiros. O que fai é provocar un aquecemento, o que haya un calentamento dentro desa masa, desa zona. E aí dai ven o calentamento que provoca o cambio climático, ven o efecto que xa conocido xa de forma clásica como efecto invernadeiro na atmósfera. O cambio climático, este efecto invernadeiro tan acusado, tan acelerado, empezou a provocarse nos últimos 200, 300 anos. Desde que apareceu a industria, é dicir, a revolución industrial empezou a emitir á atmósfera gran cantidade de materiales contaminantes. Eses materiales contaminantes vanse acumulando na atmósfera e impiden que haya unha circulación de enerxía solar dunha forma como había antiguamente. Polo tanto, están provocando un calentamento na Terra. E iso queda reflexado, como se ve aquí, a partir de 1700, nestes dous gráficos que temos aquí, no cual se analizan tanto as concentracións de dióxido de carbono como as emisións de dióxido de carbono, e vese que están directamente relacionadas, que son semellantes, cando avanza unha, avanza a outra, están sincronizadas. Os gases que producen efecto invernadeiro son, como todos sabemos, o dióxido de carbono, é dicir, o CO2, o metano, óxido nitroso e diversos gases fluorados que son os que provocan maior cantidade de calentamento, de aquecimento, un efecto invernadeiro maior, 23.000 veces máis fortes que o CO2 se calcula que son. O sea que, ainda que haya menos, poden estar aquecendo moito máis a atmósfera, moito máis a Terra. Eso leva a que haya un cambio climático acelerado. É dicir, o cambio climático xa estaba ocurrindo, como víamos antes, pero neste momento que están provocando é unha aceleración dese cambio climático. Xa levamos moitos anos nos que se está estudiando distintos grupos de científicos, de investigadores, e en distintas áreas de investigación estáse traballando e estáse intentando averiguar as causas e os efectos dese cambio climático. Se pensamos nas causas, está claro que temos por unha parte a combustión de materiales fósiles, é dicir, o gas, o petróleo, o carbón, a deforestación masiva que se está levando nas selvas tropicais, a veces sin ter claro para que vai a ser ese aproveitamento. O desenvolvemento dunha ganadería extensiva aporta unha gran cantidade de metano ao ambiente e está sendo realmente un problema. A utilización de certo tipo de fertilizantes nitroxenados que tamén están causando problemas, ou a emisión de gases fluorados. E os efectos, todos os sabemos. É dicir, hoxe estamos todos fartos de oír decir, podemos non creer neles, ou decir que non creemos, pero desde logo é como cerrar os ollos para non ver. Porque o nivel do mar está aumentando, e iso hai medicios que xa o demostran así. Hai zonas onde hai grandes inundacións seguidas de grandes períodos de seca, é dicir, non hai unha chuvia tan reglada, tan continuada como había. A contaminación aumenta masivamente en moitas zonas e non está evolucionando, é dicir, esos materiales que van á atmósfera non salen dela, sino que permanecen nela provocando como unha bola de neve e siguen realmente contaminando e quentando cada vez máis. Os incendios forestales son brutales. Destos anos non facemos máis que ver na televisión esos incendios que houbo toda a vida, desde que o home ten recordos ou ten anotacións, houbo toda a vida esos incendios en zonas de Australia, en zonas de California, na nosa mesma Galicia, pero nos últimos anos son cada vez máis potentes, cada vez son máis brutales. Eso evidentemente está provocado por modificacións no ambiente. Climas extremos, é dicir, esas zonas que pasan de un calor
de 50 grados a unhas temperaturas de 8 ou 10 grados, e están esos cambios, está vendos continuamente, co cual eso tamén está modificado por el. Todas estas modificacións, estes efectos do cambio climático, no que os estamos vendo realmente reflexados é na biodiversidade. Está vendo unha gran cantidad, unha gran variación, tanto na diversidade animal, vegetal como fúnxica, e está vendo movimentos de especies. Que pasa nos fungos? Bueno, pois nos fungos hai traballos de todo tipo, é dicir, hai traballos que nos indican esos cambios nas especies que aparecen, e hai outros tipos de traballos que máis por onde vou eu, que son sobre a modificación na frutificación, é dicir, os patróns de frutificación vense alterados. E vamos a ir analizando un pouco como vemos que se alteran esos patróns de frutificación. Vou-vos a contar un par de casos que eu traballei, que eu estudiei dunha forma máis... Eu fixe unha revisión do xénero Amanita na Península Ibérica e eso deu-me acceso a todos os herbarios da Península Ibérica, polo tanto, pude manexar datos deste xénero en cantidad. E, además, ao largo de moito tempo. Escollí unha especie, un cogumelo, que en Galicia non era frecuente, non se conocía de feito, pero que no sur de España sí, e además é un cogumelo que é comestible, polo tanto, un cogumelo comestible que dá moito diñeiro ás poblacións que o collen, evidentemente sabes exactamente todos os sitios onde nacía. E este cogumelo viuse que se foi descrito como unha especie distinta no ano 42, tanto conocíase do Algarve portugués como do norte de África, de Marrocos, e viuse ao pouco tempo, citouse rapidamente de todo o Alentexo, e además ali as poblacións consumíano e chamábanlle silarca, e consumíase tamén en Andalucía, onde se chamaba gurumelo. Polo tanto, había unha información intrínseca ás poblacións popular que realmente facía que todo o mundo pensara que a Amanita ponderosa só existía no Algarve, no Alentexo e na provincia de Huelva. Ao cabo dunhos anos, ese conocimiento foise ampliando, Extremadura foi a primeira que se anotou os tantos, e tanto do lado español como do lado portugués. Empezouse, algunhas mostras apareceron en Lisboa, apareceron mostras do Guadarrama, como vedes xa dos anos 90, e a partir dos anos 90 houve como unha búsqueda máis exhaustiva e empezaron as persoas das comunidades que consumían sobre todo cogumelos a dar conta de que eles encontraran o gurumelo en zonas como Zamora, sur de León, Pobla de Sanabria, Salamanca, na Andalucía máis oriental, Sevilla, Córdoba. Eu, nese momento, cando empecé a ver esa expansión de mostras de distintos sitios, pedille a compañeiros da Asociación Micolóxica de Ourense que, cando saliran ao campo na primavera, porque esta é unha seta de finales do inverno, principios da primavera, que se fixaran, porque eu creía que debería de estar no sur de Galicia a Amanita ponderosa. E, curiosamente, naquela mesma primavera, chegaronme mostras desta amanita recollida en certas zonas de cistus, de jaras, de estebas, na provincia de Ourense, co cual xa estaba en Ourense. Entón, a primeiro que un pensa, e además naquele momento máis aínda, pensábamos que podía ser que esta especie estuvera en expansión, é dicir, que estuvera estendendo os micelios a zonas máis ao norte e que frutificaran. Pero encontrámonos un dato interesante. Unha comunidade cerca de Braganza, en Portugal, conocían esta amanita, a que chamaban avesó, e conocíana desde os anos 50 ou desde os anos 40 e comíana. Polo menos hasta aí retrocede a miña información. Eso quere dicir, fixarse, que se chama silarca no sur e avesó no norte, é que esas comunidades non a conocían porque se intercomunicaran entre elas, sino que, ao contrario, cada un deles descubriu a validez e o valor desa especie e, desa maneira, fixo que consumiron igual. Se había ese consumo tan antiguo e non había constancia del, a pregunta é, por que estaba en Trás-os-Montes e non estaba conocida en outros sitios? Bueno, porque a localidade onde estaba en Trás-os-Montes é unha localidade que ten unhas condicións moi especiales.
É unha ladeira orientada ao sur, nunha zona extremadamente térmica, e no que hai bastante sequedad no ambiente e as árbores que proliferan son sobreiros e aciñeiras. É dicir, igual que no Alentexo. Polo tanto, temos unha vegetación parecida, unha climatoloxía parecida, e ali frutificaba. A min eso lévame a pensar que os micelios xa estaban instalados en todas estas zonas donde apareceu agora, pero que non se daban as condicións adecuadas para que frutificara. Polo tanto, cando falamos de expansión dunha especie, non estamos falando de que o micelio se traslade, sino que pode haber outra razón, e pode ser que o micelio este ali presente e solo frutifique cando realmente ten unhas condicións adecuadas. Outra especie que aquí tamén en Galicia e xa máis cerrado no noso territorio foi de interés foi a manita cesárea, ou é a manita cesárea. A manita cesárea, cando eu empecé no mundo da micoloxía, decíase que aquí non había ou era moi rara porque era unha especie de unha seta que nacía solo en terrenos básicos. Donde había terrenos ácidos non nacía. Bueno, en principio creímonolo, hasta que empezou a aparecer polo sur de Galicia, en outros sitios onde os terrenos eran perfectamente silicios, non eran ácidos. A zona onde aparecía, claro, era a Serra da Enciña da Lastra, que calcárea, xustificaba aquelo, pero cando empezan a aparecer estas outras zonas xa non é. Cando eso nos damos conta e vemos que empeza a ir aparecendo cada vez máis hacia o norte, e nestes momentos está de Tui a Cabo Ortegal, toda a zona costeira, quere dicir que é unha especie que necesita calor seguramente, é unha especie que necesita terrenos sueltos, simplemente, ou terrenos arcillos movidos, arados. É unha especie que xa non a relacionamos directamente co pH, sino que hai outros factores que están influindo. E está claro que os terrenos que teñen o pH básico son máis cálidos, polo tanto, no primeiros momentos necesitaba esa calidez do suelo, e agora mismo xa non, porque esa calidez do suelo xa é intrínseca ao propio suelo, e entonces hai unha expansión desas. Volvemos a facernos, por qué? Pois non sei. Posiblemente pode ser que había micelios e esos micelios simplemente frutifican, ou que se foi estendendo, que se foi espallando e que agora os micelios están moito máis ao norte e ademais non solamente están ao norte, sino que frutifican. Galicia é moi singular porque ten unha climatoloxía, teóricamente está na España verde, pero ten unha climatoloxía moi térmica, moi quente nas zonas costeiras. Entón, eso fixo que xa nos anos que levamos estudiando as zonas dunares, debe ser casi 30 anos, empezamos a encontrar, e as zonas de cistus da provincia de Ourense, a zona do Bibei e as zonas cálidas, empezamos a encontrar especies que son típicamente de distribución mediterránea. Aquí temos o caso da manita torrendi, antes chamada Torrendia pulquela, e a manita gracilior, son dous exemplos simplemente. E a manita gracilior empezou a aparecer na playa de Barra, que é unha zona extremadamente cálida, onde casi non hai xeadas, e nestes momentos esténdese por toda a costa atlántica de Galicia. É dicir, que é unha especie que sí que empezou a aparecer nunha zona moi concreta, pero que xa está en expansión. Outras especies que están aparecendo e que están dando señal de vida, e non solamente na zona costeira, sino incluso na zona sur da provincia de Ourense, é o boletus das estevas, dos cistus, o Delecinellum corsicum, algunhas especies de alcornoque que hasta agora non se vían, como pode ser o Tricatum biforme, ou Auricularia mesentérica, é dicir, que están aumentando as frutificacións de especies que antes non conseguíamos ver. É dicir, este aquecemento, esta subida de temperaturas, está nos levando a unha produción maior de elementos mediterráneos aquí. Polo tanto, quedounos claro que os cogumelos dependen do clima e dependen da vegetación. De acordo? Polo tanto, se a vegetación cambia, os cogumelos van cambiar. É dicir, que van a desplazarse, van a moverse. Claro, ver como se move un páxaro é fácil. Ver como se move unha planta que ten raíz, ten follas, ten tallo, ten flores, tamén é relativamente fácil. Pero somos capaces de ver como se moven os fungos? Non, porque a parte do micelio está enterrada, é subterránea. Nos vemos como cambia ou como os patróns de frutificación poden moverse, poden variar.
Ahora, o que non podemos ver é realmente se o fungo se moveu. E iso condúceme a outra discusión que temos ahora na rúa, que está entre os micólogos e os micófilos e os aficionados da micoloxía. Que son especies autóctonas e que son especies alóctonas en fungos? Son especies nosas ou non son especies nosas? Son plantas que están invadindo o noso territorio ou son especies que estaban xa aí? Pois vamos tamén a facer un pequeno análisis do tema e cada un que despois quita as súas propias conclusións. Cando temos que definir especies autóctonas, está clarísimo, son as propias dun lugar ou dun ecosistema, é dicir, que levan polo menos 150 anos instaladas e reproducíndose e vivindo elas de forma libre. Entonces, aí, en plantas, non hai ningunha duda. Ninguén pon en duda hoxe que un carballo é un árbol autóctono, que unha hedra, a hedra ibérnica, que é unha planta nosa. Pasa o mesmo cos cogumelos. Os cogumelos que estén asociados a esas especies tamén son dos nosos. Tamén están aquí, son realmente, levan anos e anos instalados e están producíndose aquí. Que son especies alóctonas? Especies alóctonas son aquelas que veñen de outro lugar, que logo se reproducen por sí mismas, pero foron traídas de algún sitio. Aquí puxen 3 exemplos, podía ter posto outra infinidade máis. Esas especies traen consigo ou poden traer consigo ou facilitar a xerminación, a produción e a frutificación de algúns fungos. Por iso hai fungos que levan entre nós moi pouco tempo, que foron vistos aí relativamente pouco tempo, porque necesitan de algo máis para poder frutificar. En algúns casos son saprófitos, como o caso do Mutinus elegans ou a Psilocibe aurantiaca, e outros son micorrícicos, como é o caso de Descolea maculata. Pero son relativamente próximos, chegaron a Galicia ou empezaron a frutificar en Galicia hai relativamente pouco tempo. Claro, se entre estas especies autóctonas e alóctonas hai algunhas que son moi oportunistas, é dicir, son aquelas que de alguna maneira se reproducen rapidamente, se estenden rapidamente, é o que se conoce como especies invasivas. Se son autóctonas, esa invasividade está producida ou está provocada normalmente por unha mala xestión do territorio. É dicir, se hai moito fento común é porque aquelo non foi limpo, porque aquelo non foi eliminado. E se vemos moita, por exemplo, no caso do cogumelo, Sterium hirsutum, é porque temos árboles cunha salubridade mala, é dicir, mal xestionado a floresta, e polo tanto aparece ese Sterium hirsutum. No caso das alóctonas, se aparecen con moita profusión, son especies máis agresivas co entorno, deféndense mellor que outras especies, ocupan incluso as súas propias, as zonas onde elas realmente están instaladas, van ocupando o resto do territorio, e iso é o que esas especies agresivas co entorno é o que se conoce co nome de invasoras. En plantas, como vimos antes, non hai ningún problema. Hai unhas categorías e unhas normas, unhas pautas desde o Instituto de Conservación da Natureza a nivel europeo, a nivel mundial, que nos dicen e que nos permiten demostrar cando unha planta se considera invasora. Temos aquí, puxemos 2 exemplos que en Galicia son escandalosos, o caso da mimosa ou o caso do carrizo da pampa, é dicir que en canto se planta teñen unha capacidade de diseminación de sementes que o invaden absolutamente todo, e claro, onde están eles non pode haber outra cousa, eso é evidente, entonces isto non cabe duda. Pero que pasa cos fungos? Cos fungos, como está de moda a palabra invasora, empezouse a falar moi alegremente de fungos invasores. Eu a primeira vez que oín ese término foi con Coclatus arkeri, co antigo Anturius arkeri, que aparecía moito polo norte da península e decíase que era unha especie que era invasora, que estaba estendéndose de moitísimo, que eliminaba a outros clatráceos, outras especies próximas, e que fora traída a Europa polos soldados australianos cando viñeron na Segunda Guerra Mundial. Bueno, eso era unha cousa que se comentaba. Non é fácil ver un Clathrus arkeri, dicir, vese, pero non temos que salir pola porta apartándose a patadas. Nos últimos anos, outro fungo tamén deste grupo, a Seroe rubra, que era totalmente desconocido, deuse a conocer hai media docena de anos, e nestes momentos prolifera moito. Pero bueno, é invasor ou non é invasor?
Bueno, pois hai estudios de investigadores, en caso aí puxemos un exemplo de Pré Lustó de francés, que el dice que isto en fungos non se pode falar de fungos invasores, porque eles non están eliminando nada, simplemente están ocupando nichos ecolóxicos vacíos, instálanse ali e aparecen e desaparecen, non están realmente, non están invadindo, non están eliminando o resto. Un caso moi comentado nos últimos anos foi o de Fabolaskia calocera, porque además é un poliporáceo moi, bueno, un fungo porado moi bonito, moi espectacular, que nace sobre madeira. Esta especie foi descrita nos anos 60 en Madagascar, non se vira nunca en Europa. Parece ser que Madagascar chegara xa procedente de China, e pasa que en China non fora descrita como tal, sino que o material que se usou foi o de Madagascar, e nestes momentos é unha especie que está distribuída por todo o mundo. Por eso se falou de que era unha especie invasora. Pero bueno, é unha especie que é moi oportunista, e ademais é tan oportunista que é capaz de asentarse sobre madeira de caducifolio, sobre madeira de coníferas, sobre piñas, e a mí incluso me informaron, foi unha comunicación personal dun amigo aquí de Bueu, que dice que encontrou sobre os couceiros, os tallos das berzas. É dicir, que aproveita calquera cousa. E iso quere dicir que está eliminando outras especies que están ali. Hombre, vamos a ver, se ela está ali, outra especie non se pode instalar ali, pero non fixo que a outra especie se fora, sino que simplemente aproveitou un sitio, un lugar donde as outras plantas, ou sea, os outros fungos podían instalarse, pero nada máis, estaba vacío, estaba o piso desocupado, non é máis. Vicini, que foi un dos primeiros que fixo estudios sobre ela, definiuna como un fungo invasor, e nestes momentos xa se retractou, xa dixo que era realmente un fungo oportunista, polo tanto non é fácil chegar a esa conclusión. Unha especie curiosa, sobre a que estamos aprendendo moito, é Descolea maculata. Descolea maculata empezou a ver frutificada cando os eucaliptos estaban ben instalados xa aquí, é dicir, de feito a primeira vez que se citou para Europa foi daqui de Galicia, e foi nos anos 96, 95. Bueno, unha das cousas que se pensaba cando se empezou a falar do eucalipto e dos fungos que viñan con eles, e eran fungos alóctonos, eso é evidente, polo menos as frutificacións non se conocían de antes, e supónse que son fungos que viñeron ou que están acompañando en unha cohorte que se instala porque esa árbore está aí, se esa árbore non estuvera, probablemente non se instalara. Pero nos últimos anos, cos traballos molecular de DNA, facendo estudios de raíces de carballo, viuse que aparecía, en raíces de carballo, aparecía micelio de Descolea. E iso fainos replantear, e fainos ver que todavía nos falta moito por conocer no mundo dos fungos. Por qué? Porque se están aproveitando esos micelios, están vivindo sobre raíces de carballo, quen non nos dice que esas raíces de carballo ou outras parecidas estaban ocupadas por micelios de Descolea maculata desde hai séculos e que nunca produciu frutificacións hasta ahora mismo? É unha posibilidade, pode ocurrir. Entonces, ahora mismo solamente podemos chegar a algunha conclusión clara coas especies cando monitorizamos, cando marcamos esas plantas das cuales extraemos as raíces e vemos ese efecto que está aí xa ese micelio instalado e vamos observando esa especie arbórea a ver se debaixo dela frutifica ou non o fungo, porque se non frutifica, efectivamente pode ser un fungo alóctono, pero se non frutifica, pero se frutifica, entonces sí que aí está, incluso pode ser invasor, pode estar eliminando a outras especies. De acordo? É dicir, que isto é un tema que todavía temos que darlle moitas voltas e os investigadores temos todavía que facer moitas experiencias e ver sobre todo moitos estudios moleculares para que nos permitan realmente chegar a algunha conclusión concreta e facer algunha afirmación realmente tajante. É dicir, non se pode falar alegremente de fungos invasores cando non sabemos se eso está invadindo ou non, e nin siquiera de fungos alóctonos se non sabemos se ese fungo estaba ou non instalado antes nese lugar. Millor que a min, dicio este señor, un investigador, un micólogo mexicano,
un home cunha cabeza moi ben estruturada, moi clara, e el foi un comentario que eu quitei dun artículo seu e dice: a pesar do papel relevante dos fungos nos ecosistemas do mundo e nas sociedades humanas, aínda é pouco o que se sabe sobre os patróns xerais da súa diversidade, distribución e función nos biomas terrestres. É dicir, que os micólogos quédanos moito que facer, e os próximos micólogos que veñan quedaralles tamén moito que facer para chegar a realmente a demostrar como funcionan estes organismos e como lles está afectando o cambio climático, que non podemos de momento facer máis afirmacións de que está realmente alterando os patróns de frutificación. Frutifican especies distintas, pero non sabemos realmente cal é a causa desas frutificacións. E pola miña parte está realmente acabado.